Ola, son MJ Pérez e veño presentarvos o meu novo podcast, Canto Conto. Se ben moitas de vós me coñecedes pola miña faceta como cantautora, o certo é que son comunicadora tamén. E por unhas e por outras, case todo o que fago relacionado coa comunicación é na sombra. Tiña ganas xa de facer algo para poder compartir co público. E é por iso que levaba un tempo pensando na idea de conversar con persoas que para min son de interese. E de aí naceu esta idea, e de aí naceu Canto Conto. E si, canto. E tamén conto. E é por iso que nace este podcast, para poder compartir con vós un anaquiño de conversa. Nesta primeira colección de conversas quixen convidar a unha serie de persoas, principalmente do mundo da cultura, da música, das artes, mas non só. E un dos cometidos principais, ou unha das temáticas principais que tratamos nestas conversas é precisamente o que hai detrás dos nosos traballos, para compartir con todas e todas vós cal é a realidade do noso traballo. Considero que ás veces nos facemos ideas de como é o traballo dun artista ou dunha persoa que traballa de cara ao público, pero realmente hai moitas cousas que descoñecemos. E por iso quería chegar ao público dunha forma cercana, e por iso este podcast. Pero precisamente a raíz da miña inquietude como comunicadora non descarto falar de outro tipo de cousas no futuro e incluso ir compartindo outro tipo de curiosidades que se vayan presentando no camiño a través deste vehículo con vós, que é este Canto Conto. E sen máis, só vos pido que nos deades o beneficio da dúbida, que nos escoitedes. Se che gusta, queda con nós, non marches. E se non, pois marcha, pero polo menos danos o beneficio da dúbida, escoítanos, por favor, síguenos e comparte con todas as persoas ás que lle poida interesar este contido.